Todo apunta a que a 57 centrará gran parte do debate do vindeiro pleno municipal de Pontevedra. Hai uns días o PP presentaba a moción que levará a sesión coa proposta de paralizar as obras da infraestrutura e conectar o primeiro treito coa P9 e o polígono do Campiño. Hoxe o PSOE anunciaba a presentación de varias enmendas. Unha moción cero traballada, con cero idea, con cero proxecto de cidade e que, bueno, pois reflicte unha vez máis a incapacidade de Rafa Domínguez e do Partido Popular para poder liderar esta cidade. Parecería que ve un extraterrestre a facer este trazado da A57 por Bora e por Xeve, cando foi precisamente o goberno do Partido Popular con Mariano Rajoy de presidente do goberno e con Ana Pastor como ministra de Fomento quen fixo este trazado da A57 tan lesivo. Así o PSOE aposta por desenvolver a A57 cara ao sur, coa conexión entre Vilaboa e Ponteareas. Tamén se refire a conexión do treito en funcionamento da A57 co polígono do Campiño. O PP reclama ao Goberno do Estado que o faga. Puentes ve con bos ollos a proposta, pero apunta que tería que levala adiante a Xunta. Ellos en su punto 1 mezclaban la AP9 con el Campiño, pedían las dos cosas al Gobierno de España. Nosotros dejamos pedirle al Gobierno de España el entronque con la AP9 y añadimos un punto nuevo que es pedirle a la Xunta el entronque con el Campiño, dado que la carretera que une la autovía con el Campiño es una carretera autonómica y el polígono industrial es autonómico, que lo desarrolló Xestur, ¿no? O que nos parece dun despropósito, dunha caradura absoluta é que se lle pida ao Goberno de España que execute a conexión. Segundo o voceiro socialista, os populares votaron en contra das emendas, pero finalmente foron aprobadas na Comisión de Infraestructuras cos votos a favor do BNG. Se o Ministerio ten decidido non continuar a circunvalación, pois a conexión entre a zona leste de Pontevedra e a zona norte pois sigue sendo extremadamente deficiente. Algo habrá que facer, porque temos ese problema, non? Mosquera adiantou tamén que o BNG non descarta presentar as súas propias emendas a esta moción sobre a polémica A57.